a todas e todos e benvidos a un novo directo de das conversas, a unha nova conversa das conversas da Lobeira. Hoxe temos o orgullo, o honor de ter a un dúas veces campeón de España de rallies. 35 anos competindo en rallies, con probas en terra, asfalto e mesmo no campeonato mundial de rallies. Espero non, agardo non trabucarme. Non é nada máis e nada menos que Sergio Vallejo. Imos convidalo a pasar, vou saludando por aquí, vou saludando por alá. Benvidas e benvidos todas e todos. Imos aló. Moi boas, Sergio Vallejo, benvido a Lobeira Today. Que tal? Moi ben. Primeiro de nada, teño sempre unhas preguntas estúpidas para comezar as conversas, son bastante estúpidas, non xas fixeron o mellor nunca en público, pero eu non teño vergonza para iso. Entón, primeiro de nada, quero que me digas se che saben os chícharos ou non. Non especialmente. Eres dos que vai apartando co garfo logo. Sí. Vale, outra. Queres máis, de montaña ou de praia? Son máis de cambiar. Cada cousa no seu tempo. No gran, gusta máis estar na playa. Pero despois tamén disfruto moito no rural, paseando polo monte, etc. Que guai. E a última xa comezamos coas serias. Eres máis de cidade ou de unha poboación máis pequeniña? Pois mira, vivín en Meira hasta os 23 anos e agora vivo en Lugo. Non sabría dicirche, casi me gusta máis vivir en Meira. O que pasa é que, bueno, pois pola familia, por circunstancias da vida, pois adapteime tamén a vivir na cidade, o sea que... Sí, que remedio, non, tamén. Eso, non me quedou outro. Ben, cando te descubriches, que lembres ti, vale? Cando te descubriches como un amante do motor? Pois mira, tiñamos compraventa de coches en Meira, entón desde que teño uso de razón eu estuve entre coches. Entón, desde pequeno me gustaban. E moi pronto meu pai levou nos a ver o Rally San Froilán, en fin, as carreiras que había cerca de Galicia. O meu pai nunca correu, pero sempre tuvo a ilusión de correr. Entón, recordo o primeiro rally que vi, cando vin os primeiros coches, tuve en claro que eu quería facer eso. Non sabía como, porque a verdade é que pensaba que casi que era como un soño inalcanzable, pero bueno, con ilusión, ganas, tamén axuda meu pai ao principio e tal, pois puiden empezar. Sí, porque teño escoitado a tua anécdota esa da gincana, ¿no? Que, sí. Que mentras tua nai che botaba a racha e tal, teu pai estaba todo fachendoso, ¿no? Sí. Sí, porque daquela facíase moito eso, as gincanas, que eran máis unhas probas de habilidade que outra cousa, como o nome indica a gincana, ¿no? Pero podíase participar sin carnet, que se facían nas festas, dos pueblos e tal. Entón, bueno, escapámonos con meus primos de México e fun a correr a Moimenta. E tuve unha mala sorte, entre comillas, de ganar, entón enteráronse meus pais e, sobre todo, miña nai, colleu un bosqueo importante. Meu pai non tanto, como ben diz. Meu pai, como sempre, lle gustaron os coches e tal, pois estaba, creo que, incluso orgulloso. Fachenda pura, non? Calé, entón, lembras por casualidade o rally? Que foi o primeiro rally que fuche co teu pai? Sí. Sí, bueno, foi unha subida ao Verado. É unha especie de unha subida á montaña, pero moi cortiña, que son 4 kilómetros, máis ou menos, o Alentejo. E era a subida ao Verado, moi cerquiña de Lugo, en Gombreiro. E acórdome, non sei a idade que tiña, que o recordo moi vagamente. Pero recordo que Diego era moi, moi neno. Diego igual tiña 3 anos ou 4, o sea, que eu teria 9 ou 10. E a galiña en pel xa, non? Sí, aí. A máis, meu pai, por o tema da compraventa de coches, conocía algún piloto dos que corrían.
estuvo ali falando con eles e eu miraba os como dioses. Entonces, imagino. Sí. Gustoume moito o proxecto que fixeche durante a corentena, o de ir sacando fotos antigas ou anacos de vídeos e ir comentando, no, no Instagram, comentar toda a historia das fotos e tal, facer unha especie de fotos faladas, no, basicamente. Con cal en especial botaxe as más a cabeza e dixeche, Dios, que tempos. Pois non sabría decirche, eu que sei, porque son tantos anos nas carreiras e tantas cousas, me veu moi ben para refrescar a memoria, recordar todos os tempos que non é que foran mellores ni peores, pero cando tiñas tanta ilusión, eu sempre digo que eu teño máis experiencia de perder que de gañar. O que pasa é que cando gañas, pois quedache... Eso recordo a todo o mundo, non? Pero teño moitas experiencias boas de rallies que foron malos ou un desastre, pero, sin embargo, que aprendí moito neles, así que, eu que sei. Pero así das fotos que publiquei, quizá co Panda no principio, cando empezaba, porque me acordo moi ben do primeiro rally. Non me acordo de moitos outros, pero do primeiro teño recordos aínda moi moi vivos, xa fai uns anos. As primeiras veces lembranse bastante ben, verdad? Sí. De non ter sido piloto, que outra paixón desenrolarías? Non sei, sempre gustou o deporte moito, concretamente andar en bicicleta sempre me gustou. Imagino que competiría algo en ciclismo, non o sei, porque nunca tuve tampouco esa pasión como polo automobilismo, non? Pero así de deportes que practiquei, pois é o que máis me enche. De feito, sigo facendo para manterme en forma. E que tipo de ciclismo? Eres máis de estrada ou máis de Bertolina, de ir polos montes? Empecé en estrada, cando era moi xoven. Despois, cando foi a fiebre das bicicletas de montaña, pois anduve moito en montaña. O que pasa é que recordo unha vez que tuve unha caída, era un domingo pola tarde, e iba con os colegas a, pois, facer un pouco de deporte, e tiña o avión para irme ao Rally de Canarias, que tiñamos o coche e todo o equipo xa en Canarias, esa mesma tarde noite. E tuve unha caída que casi rompín a clavícula. Ah, Entón aí dixen, uff, de feito, doe. entrenei o rally con moita dor nos dedos, nos pulgares, bueno, dolorido por todo o corpo. Cheguei ao rally máis ou menos en forma, pero aí dixen, uff, a bicicleta montaña vou na deixar un pouco de lado, e a partir de aí empecé a facer máis carretera, e agora fago carretera solo. Mira unha cousa, de poder viaxar nun momento dado, non? Poder viaxar atrás no tempo ou adiante, que con quen manterías unha conversa de unha ou dúas horas? Pois quizás con Estanislao Reverter, porque bueno, foi un pouco pioneiro no automobilismo en Galicia. Cheguei a coñecelo, pero moi pouco, porque era cando eu empezaba e el despois, por desgracia, faleceu sin chegar a ter amizade con el. Pero por todo o que leo dele, por todos os amigos que teño agora que estuveron no equipo dele ou que competiron para ele e tal, pois creo que era unha persona que ve si seguramente non me chegarían a nada as 2 horas de conversa con el. Sí, a conversa cando, además cando é de algo que a un lle gusta e agradable, boa o tempo, verdad? Efectivamente. Mira unha cousa. Esta un pouco boba tamén esta pregunta. Cando vas conducindo coa familia en plan domingo de familia e tal, por aí ides a algún sitio cando se podía, claro. Agora non moito. Pasan medo algunha vez? Ou as carreiras quedan, as velocidades quedan na carreira. Sí, eu pola calle son bastante cívico. Pero sí que é verdad que a veces sin darme conta, pois vou un poquillo máis rápido do normal e a veces que me dicen, "Oye, tranquilo." Pero bueno, teño unha conducción moi suave, quero dicir, eu intento ir lixeiro, pero sin facer movimentos bruscos, en fin, conduzco con certa precaución. Eu sempre digo moitas veces que digo, eu infraccións de tráfico cometo bastantes, son consciente. Agora, imprudencias, podo decir que moi, moi poucas. De feito, nunca tuve un accidente en carretera aberta sin que fora ninguna carreira, o sea que
Toco madeiras, pero non ter nunca, non? Sí, vamos a tocar, vamos a tocar. Vou a tocar tamén. Porque, sí, porque sabes que pola carretera aberta pues, non depende solo de ti. O sea, que tens que ir moi atento ao que fan os demais Sí. conductores e tal, e hai que ter un marxen de seguridade moi grande. Entonces, Eu sí que penso que noto. mesmo é un 70-30. 70 atender yo os demais, 30 ir pendente do un. Sí, certo. E sí que noto que a xente conduce, non sei se ben ou mal, pero sí que conduce con pouco sentido de responsabilidade. A xente a veces parece que ten pouco conocimiento ou sensación de risco, non? ¿Y qué tal copiloto eres? Pola rúa, refírome, ¿eh? Non nas competicións, Malo. sino malo. Son malo. Sí, Eres sufro. dos que vai todo o tempo dando caña. No, sufro moito porque bueno, pues, vexo cousas que eu non faría e a veces vexo que a xente vai despistada e sufro. Entonces, bueno, podo decir que o 99% das veces que vou en coche vou ao volante. O sea que sempre trato de evitar ir de paquete. Lembrábame, escribindo esta pregunta, lembrábame da coletilla que ten meu pai cando vai de copiloto, porque meu pai foi profesional do volante toda a vida, camioneiro, despois chofer de autobús, e lembrome sempre, cada vez que o levo ao lado, dime sempre a frase de cuidado que poden estar aí diante. Sempre di esa, cuidado que poden estar aí diante. E Si te paras, levas 40 kilómetros y pueden estar ahí diante, te llega a Sempre ver poden patrullas, estar. vamos. Pero é unha boa técnica, porque así sempre tens que ter a guardia en alto. Sí. Sí. ¿Coñeces alguna persoa, algún youtuber galego? Aparte de esta canle. No, la verdad que No, no. H. No, No. bueno. Pues dime unha canción que che poña as pilas de Heredeiros, creo que che molaba. Sí, heredeiros, porque, bueno, houve unha época, cando estaban en pleno apogeo os heredeiros, que cando facíamos os rallies, o recoñecemento dos rallies, cando íbamos a tomar notas, eso. E sempre íbamos con outros pilotos, con Rafa Iglesias, Arturo Rial, e tal. E sempre alguén traía unha cinta de caseta, aquelas, que era o que se usaba daquela, non? E cando era o de heredeiros, pois andábamos pasando a cinta dun coche a outro, e facíamos moita coña, sobre todo por ser en galego, pois polas letras, non? E había unha canción que era Evangelina, non sei como se chama a canción en sí, Sí, pero Evangelina. que falan da furgoneta que iban na gira, non sei, e había moitas similitudes co que nos pasaban nas furgonetas de asistencia do rally. Traíamos un cachondeo e tamén recordo unha vez unha cinta que xa era Rafa Iglesias, que era de Farruco, dos chistes. Sí. E entón, bueno, pues, imagínate, o sentido do humor no, eu sempre tuve moi desarrollado. Andábamos, porque daquela utilizábamos emisoras para falar dun coche a outro, cando íamos facendo o reconocimiento do rally. E soltábamos todas as paridas dos chistes dunha emisora a outra, imagínate. Pasábamoslo O sea, bastante ben. o que estivera escoitando cun walkie, vamos, botaba unha risa tamén. Sí, bueno, unha vez recordo que estrenábamos no Rally de Santiago do ano 90 e estrenamos as emisoras para falar ca asistencia, que eran unhas que levaban unha antena grandísima e tal, Sí. para que tuvera máis alcance, pero o alcance a veces era ridículo, a veces a máis de 5 kilómetros xa non che collía. E a veces íbamos falando cos mecánicos ou ca xente do equipo e moitas veces íbamos falando de tonterías, porque a veces sabes que nos rallies tes o tramo de velocidade, pero cando vas dun tramo a outro, pues tes unha Os velocidade moi enlaces. reducida nos enlaces, e íbamos, pues eso, contando chistes, facendo tonterías. E días despois me dixo un colega, bueno, medio conocido de Santiago, me dice, oye, andaba trasteando que emisora e collín a vosa frecuencia. E pasei unha noite entretenidísima, porque era cando se facían os rallies toda a noite. O sea que Sí, non sí, sí. quero pensar todo o que oí por ali. ¿Alguna vez te sorprendiches a ti mesmo dicindo estou moi maior para isto? Non houve un momento concreto, pero sí que notei co paso dos anos, sobre todo cando estuve hecho correndo a un nivel de máxima exixencia e peleando por campeonatos e tal,
pois sí que noté que a motivación cando van pasando o tempo pois non é a mesma. Entonces, pois cando tes que pelear tanto, xa non digo no coche, porque unha cosa no tramo de velocidade e tal, pero para conseguir os sponsors, para organizar o equipo, etcétera, trae moito traballo que se come todo o tempo. E sí que a veces notei esa falta de motivación, ¿no? Porque cantas persoas conforman o equipo Vallejo Racing? Nun entorno normal, non agora no tema COVID, senón na normalidade. Sí, na normalidade, cando corría eu solo, digamos, porque a veces levamos no equipo máis coches que compiten, pero cando solo era o noso coche, vamos, piloto e copiloto, evidentemente, e despois hai un coordinador, tres mecánicos ou catro, depende, e dous de apoio que axudan para montar asistencia ou tal. O sea, normalmente somos entre 6 e 10 persoas. Do grandísimo número de coches que levas pilotado, máis de 60, teño entendido, Sí. con cal diste voltaría a correr o resto de vida que me queda con él? Sí, de feito, casi é o que estou facendo, non? Co Porsche 911. Tuven agora a sorte de que o patrocinador principal que teño, que é Patatas Ecolusa de León, compraron os dous coches cos que ganei os dous campeonatos, que os teño agora aquí. E estou correndo agora, pois, máis por diversión, pues polo placer de volver a conducir eses coches, e é co que me quedo, porque é o que máis me divirte, non só polos triunfos que conseguín con él, sino porque é o coche máis excitante de conducir, non? E salvo ese, aparte dese, tamén o Citroën Saxo Kit Car, que era un, pues eso, Dios. un nombre utilitario e tal, pero era un coche ancho, moi preparado, bueno, era un prototipo de rallies, non? E Eran sobre todo que pepinos, era, eso sí. sí, era moi lixeiro, facíamos uns tempos con el, fixemos algunha vez scratch, o sea, o mellor tempo en algún tramo con ese chisme, ¿no? E ese sí que tamén me gustaría volver a pilotar. E de cal tes peores lembranzas, Sergio? Peores, deixa de pensar. Bueno, quizá o DS3, que corrín con el no 2016 e 2017. Máis que nada porque aínda estou acabando de pagar algunha letra de esa temporada. O sea que, ufa, mal. Mal porque foi non só polo coche en sí tamén, pero íbamos moi xustos de presupuesto, fallome moita xente cos que contaba con un apoio e que despois non foi así. E cando corres presionado polo presupuesto e que sabes que non podes ter un accidente e tal, sufres porque non... Sí. Realmente non eres ti mismo. A ver, que me perdí. Que perdí, me teño aquí tan pequeniño esto. ¿Cal coche se queda por probar? Si é que queda algún que non probaras e que quixeras probar. Gustaríame probar dous tipos de coches. Primeiro, os Grupo B de cando eu empezaba a correr, que eran os coches que Dios. ganaban no Mundial de Rallys. Gustaríame probar un Audi S1, aquel que tiña uns aleróns e tal. Porque eran potencia bruta. Ahora, cando os ves que van lentos, pero eran con moita potencia, pero os neumáticos ou as suspensións e todo eso, pues era... Era o que era. Estaba moi por debaixo da potencia, ¿no? E logo tamén os World Rally Car de hoxe en día. Hoxe os que están correndo o Mundial de Rally son aparatos que van realmente rápido. Sí, sí que me gustaría probar algúns de esos, pero non tuve unha oportunidade. Qué guay. Ben, teño por aquí apuntado. A ver, que me vuelva a topar, joder, tamén. ¿Cómo pinta a actual tempada de rallies para o Vallejo Racing? Pinta complicada, complicada, porque teño a gran sorte, por un lado, de que, como te decía, o meu sponsor comprou os coches, podo dispoñer deles, podo competir con eles, pero xa fan moito, xa aportan moito, non? Que me ceden o coche, incluso asumen o risco de un accidente ou tal. Pero despois fan falta moitos medios para neumáticos, gasolina, desplazamentos, en fin, mover, pois, como te decía, oito persoas e tal.
e estou agora tratando de conseguir apoios para facer un mini programa. Tampouco teño grandes pretensións, porque debido a como está toda a situación económica e sanitaria e tal, conformaríme con facer 4 carreiras ou algo así da Copa de España de asfalto. E estou en eso, estou tratando de poder facelo, pois, por seguir, e porque, bueno, pois, por un lado a min éncheme seguir competindo, e por outro lado creo que no equipo tamén temos moita afición, hai xente que xa se apetece vernos correr, así que vou a pelealo a ver si consigo facer esas, xa digo, 3 ou 4 carreiras. E quen será o teu copiloto? Porque lin por aí que Diego vai sair con outro piloto. Sí, foi unha grande alegría, porque bueno, Diego, como sabedes, é máis xoven que a min. E para un copiloto, ademais, digamos que aínda ten máis posibilidades de continuar a máximo nivel, aínda que pasen anos e sea maior, non? E entón, Diego estaba nun momento que non, pues claro, non tiña pues esa posibilidad, non? De estar cun piloto punteiro e estar gañando e tal. Entón, foi unha alegría enorme. Eso, sobre todo a nivel deportivo, por Diego, porque creo que está capacitado para correr ao máximo nivel, incluso no Mundial de Rallys. E a oportunidade de ir con Pepe López creo que é unha oportunidade moi grande. Estou seguro que van a facer un bon equipo. Seguro que o fan ben. Así que, bueno, contento, xa che digo, no aspecto deportivo, pero tamén no aspecto empresarial, porque, bueno, a empresa que temos, que damos servicio de, pues eso, de coches de carreiras, cursos de conducción, etcétera, e agora estamos sufrindo. Entonces, pois así, por lo menos Diego ten unha fonte de ingresos máis continua e segura, porque se nos estaba facendo moi costa arriba manter a empresa. Sí. Vamos a ver. Ay, Dios, de verdad, ¿eh? Ben, andas a preparar, ou andabas a preparar cando na anterior entrevista que che vin con Ponseti, decías que andabas a preparar o tema dos rais e todo isto. Aclárame unha cousa primeiro. Que diferencia hai entre os antigos rallies de terra ou os rallies de terra e os rais? Ou A son ver, o mesmo? sí, non é o mismo, é parecido. O sea, en común teñen que cada coche sale a cada minuto, cada 2 ou cada 3, dependendo do tal. Pero a gran diferencia é que nos rallies, tanto de terra como de asfalto, podes recoñecer o terreno antes e fas unhas notas do tramo, pasas polo tramo. De alguna maneira, recoñeces e conoces o terreno que te vas a encontrar. Sin embargo, rallies todo terreno, non tes oportunidade de pasar antes e só levas un roadbook que che dá a organización. Entón, o copiloto ten un traballo menos intenso no tempo, pero máis intenso a nivel de tensión de saber que vas polo camiño correcto. Entonces hai menos tens que, digamos, guardar un marxe maior porque non sabes que te vas a encontrar exactamente, porque o roadbook a veces te dice paso estreito con un bache ou tal, peligros que se definen de 1 a 3, o peligro 3 prácticamente tens que parar, pero hasta que chegas e o ves, pois non tens que improvisar. Entonces, Xa. creo que é unha especialidade que logo es que son moito máis longas que os rallies. E os terrenos están máis rotos, incluso pois, eso, no Dakar se corre por as dunas e na area. Tá? Pero, sobre todo, creo que aí influye máis a experiencia de adiantarte aos perigos. Non? Entón, non é Sí. necesario ser tan preciso nin ser tan rápido. Por eso que creo que agora, no meu momento, pola edade que teño e todo, creo que me adaptaría moi ben a esa especialidade. O que pasa é que, claro, o nivel económico está complicado. Tiñamos aí unha colaboración con un equipo portugués, Extreme Ride, que axudamos a desarrollar o buggy. Cheguei a correr con ele en Extremadura, íbamos facendo unha carreira moi boa. Pero agora a empresa portuguesa está cerrada e están esperando pues, que pase un pouco todo isto. Así que, de momento, vamos a ter que esperar para facer Son algo de eso. tempos difíciles, ¿no? Sí, moi complicado, a verdade que sí. Para todos. Entón, Pero xa non che fago a pregunta de para cando Sergio Vallejo no París-Dakar, aínda que esa espiniña te la clavada, non si? sí, o soño teño ganas de pelear por él.
pero son conscientes de que ahora quizá no sea o momento. Diego sí que ten, aparte de correr con Pepe López, ten contrato con San John para acompañar a Óscar Fuertes. Ya estuve un ano pasado con eles de apoio, a verdad que disfrutei tamén de facer ese papel dentro dun equipo. Diego sí que vai a estar, pero eu me temo que vou a ter que esperar e a ver se consigo algún día. Malo será. Malo será. Mira unha cousa, corriche algunhas probas no Campeonato do Mundo de Rallys, non si? Sí, correcto. Non moitas, pero sí, o ano 2000 fixemos o campeonato junior que se chamaba. Bueno, chamábase Super 1600, que eran os Fiat Punto, Citroën Saxo, bueno, coches, digamos, da segunda ou terceira categoría do Mundial de Rally. Tuve, pues, teño grandes recordos e, sobre todo, collín moitísima experiencia de correr en sitios que non coñeces e rallies míticos. Bueno, foi máis que un soño para min. Nunca pensei que pudera chegar a correr rallies do Mundial, así que teño grandísimos recordos. E digo eu unha cousa, aclárame un rollo, porque eu en conversas así privadas con xente que está no meu, na miña contorna, plantéxaseme moitas veces isto. Realmente a xente que está correndo no Campeonato do Mundo de Rallys é a mellor do mundo ou son os mellores patrocinios do mundo? Bueno, ahora hai un pouco unha mezcla de todo eso. Digamos que antigamente, faloche fai 15, 20 anos, chegaban os millores, porque as marcas apostaban máis e non necesitaban tanto dos sponsors, porque as marcas invertían elas mismas nos equipos, non? E entonces o que realmente tiña talento e era bon, chegaba. Pero eso foi cambiando pouco a pouco. E agora, teño claro que os que están nos equipos oficiales, os de máximo nivel, son os mellores. Pero digamos que a selección de dos que chegan a poder demostrar que poden estar aí, agora redúcese moito, porque agora, efectivamente, os que chegan a correr o World Rally Car 2 ou o World Rally Car 3 son xente que ten posibilidades económicas. Ou ten sponsor, ou ten o pai que ten moito dinheiro, ou digamos que Sí. seguramente quedan moitísimos polo camiño que terían o talento, pero non teñen a posibilidade de demostrarlo. Jolín. Ben, Necesitas gafas. temos agora, pues déixate, mira, vou che amosar a letra como a teño, estou na mirando desde aquí arriba. O sea, vai empezando a facer falta un par de lentes. Temos agora un par de preguntas que lanzou a Peña e despois lanzo che catro que temos aquí pendentes. A primeira é de Javi Rey, que comentaba que no Cera agora van permitir aos GT sair sen brida. E nas probas galegas vaise permitir tamén. No supercampeonato, no, pero na Copa de Asfalto, que digamos que, porque ahora se desdoblou o que era antes o campeonato, había o Campeonato de España e había o Campeonato de Terra. Pois agora o Campeonato de España é mixto, hai rallies de asfalto e rallies de terra. E agora hai Copa de Terra e Copa de Asfalto. E dentro da Copa de Asfalto si sí podremos correr sin brida, son os rallies que quero correr este ano. Non todos, porque son moitos e non vou a conseguir tanto presupuesto como para facer todos, pero nin teño a intención, nin creo que teña nin a capacidade, nin o coche, nin eu para gañar. Entonces, a intención é eso, correr sin a brida, porque xa non é só polo tema competitivo, pero ca a brida esa, que a xente que non sepa moi ben o que é unha limitación de Sí, aire de íbache a admisión, pedir que me explicaras. claro, reduce moito a entrada de aire e a potencia do motor baixa bastante. Pero non só é a pérdida de potencia, senón é a forma de entregar a potencia. Entonces, con esa limitación, o piloto ten moito menos control da posición do pedal do acelerador, é máis difícil de conducir e máis aburrido. Entonces, eu agora que estou nun punto que quero correr para divertirme, disfrutar do coche como ten que ser, pois ou corro sin brida ou senón prefiero estar quieto, sabes? E aínda así vai puntuar, indo sen brida, ou vai ser Sí. como o ano pasado? Sí, pode puntuar, sí. Pero como te digo,
Hoxe en día a evolución é normal, a técnica ocurre nos coches de calle, todos o podemos ver no día a día, pero nas carreiras, se cabe, aínda é máis acentuado eso, non? Os coches cada día evolucionan, cada día son máis rápidos, e nos ahora estamos correndo con un coche que, co que ganamos no campeonato no 2014, pois 7 anos despois, evidentemente, os outros coches melloraron moito e non habrá posibilidades de gañar. Quizá un piloto máis xoven que lle poña todo e tal, pode ir máis rápido do que vaya eu, pois seguro que sí, pero aínda así non creo que estuvera nai de disposición de gañar neste caso. Temos outra pregunta que nos fai Pitaca que é como vai o a idea do libro? É aínda un proxecto futuro ou está xa algo desenvolvido? Sí, xa teño unha idea de como facelo. Ahora necesito algo de tempo para facelo, pero xa teño, creo que os colaboradores que me poden axudar a facelo ben. Gústame escribir, gústame bastante escribir, pero e ler, pero necesitas bastante tempo e non teño tempo como para poñerme a escribir un libro que igual me demoro 5 anos en escribilo, non? Entón, vou necesitar de axuda. Pero non está apartado, sino que pouco a pouco iremos desarrollando e sí que me apetece, surxiu a idea pois un pouco que comentabas antes da historia das fotos que fui publicando dos coches. Cada vez que buscaba unha foto recordaba mil anécdotas e cousas que contar de cada coche. Por aí me empezaron a decir, tens que escribir un libro, e dixen, pois, por que non? Así que non está apartada a idea e seguro que faremos, a ver si non sei, en un ano ou así o podemos ter listo. Vouche lanzar agora unhas preguntas que fixeron por aquí que non che fixera eu xa, claro. Vamos a ver. Ben. Este coido que xa o dixeche, pero o coche que conduxeras que non fose o Porsche e que máis te chamara a atención. Nin o Porsche nin o Saxo, que xa o mencionamos, pois outro máis que te chamara a atención. Bueno, con un coche que disfrutei moito e que creo que cheguei ao mellor meu nivel como piloto. Quizá o coche non estaba tanto á altura, porque os da competencia pues, posiblemente foron mellores, pero co coche que máis aprendín, cos mellores ingenieros que traballei, cos mellores que acabaron sendo amigos técnicos como Guillermo Barreras, etc. O Fiat Punto. Os anos que estuve na marca como piloto oficial de Fiat foron realmente excitantes. Aprendí moito, non só corríamos moito, senón que facíamos moitas probas e traballar cos ingenieros, desarrollar o coche, todo eso. Tamén é un tema moi, moi atractivo para un piloto, non só é competir, non? Digo, porque ti, sen embargo, ese período non foi o máis no que máis éxitos acadache, ou si? No, creo que logramos un subcampeonato, pero era máis por regularidade, non éramos tan rápidos como a competencia. O que pasa é que o coche era bastante fiable e, como digo, nos estábamos en un estado de forma moi bon e non gañábamos carreiras, pero sempre estábamos no podio. Entón, pues, sí, quedamos segundos ou terceiros alguna vez e tal. Pero xa te digo que foi sobre todo na época que máis aprendín. E agora unha moi socorrida. Que opinas do tema circuitos en Galicia? É que o tema dos circuitos é complicado porque sacarlle rendimiento a unha instalación así é difícil. Incluso hai en Galicia varios circuitos de karting, Porcarei, a Pastoriza, as Pontes, Outeiro de Rei, que son circuitos de karting, pero non teñen actividade como para ser autosuficientes, porque carreiras de karting hai poucas, carros de alquiler, pues, é difícil manter unha instalación desas. Ten moitísimo mérito que fai o Racing Car de Sanxenxo, que son especificamente de alquiler. Pero fora diso é moi difícil que unha instalación se manteña. Nos, ademais, sabes que temos a escuela de conducción e temos realmente problemas para ter instalacións onde facer eso. Así que un circuito grande, vexo difícil
que pudiera subsistir a no ser que se sea con dinero público. Y tal como están hoxe as cousas, pues No. creo que hay otras prioridades, ¿no? Porque, máis, eu escoitei algunha vez que para ter un circuito xa dunhas dimensións había que dotalo de dun hospital interior, etcétera, etcétera, un centro de saúde ou algo disto, non? Sí, claro, A parte de outras moitas cousas, seguramente. claro, sí, para coller carreiras nacionales ou internacionais ten que ter todas esas dotacións e xa digo, cando non hai carreiras, que cale actividade e que ingresos pode ter un circuito? É difícil. Porque, por exemplo, Xarama hai poucas competicións, internacionais ningunha, pero creo que de camións hai unha carreira e tal, pero despois o que si sí fan é moito formación, cursos de conducción, conducción segura, etcétera. E non sei un pouco no que estamos intentando, porque incluso o circuito de Outeiro de Rei que temos aquí ao lado, colaboramos moito en facer a reforma e poñelo a funcionar e incluso a Xunta apoiou con a subvención. E a día de hoxe estamos pendientes de que nos permitan facer aí a nosa labor de formación, que aparte creo que é un algo super importante, porque estamos facendo moitos cursos na Academia Galega de Seguridade para guardias civiles, policías e tal. Pero por que non o pode facer eso todo o mundo que queira, non? Así que estamos intentando. Mencionaste o Jarama, fíxeme moita gracia que nunha zona do Jarama que pasa cerca dun barrio residencial, cando non é competición oficial, cando é que ti pagas para ir ao circuito e tal, Sí. teñen unhas señales postas para que vayas máis a modo, que non Sí. fagas tanto ruido. Sí, eso é, non deixa de ser curioso, porque Sí. os que xa temos unhos anos recordamos o Jarama cando non había ninguna casa, pois en 3 kilómetros á redonda, non? Entón, eu digo, se fa unha urbanización e alguén compra unha casa ali, sabe que ao lado hai un circuito, non? Pero así é o ser humano, de incongruente. Así que, en fin, Sí. circuito de velocidade que teñas que facer unha zona de espacio para non molestar aos veciños. Sí, Pois haber sí. comprado o chalet en outro sitio, sabes? Bueno, lembrame por aquí que, claro, eu pregunteiche que quen ía ser o teu novo copiloto e fómonos polos cerros de Úbeda e non mo dixeche. Quen sustitúe a Diego Vallejo? Mira, eu desde que, porque Diego, como sabes, é máis xoven que a min, entonces cando eu empecé, le veía moitos copilotos. Creo que contei algún día, creo que 25 copilotos distintos ou tal. Con todos sigo tendo unha moi boa relación, agora Iso é algúns bo, menos, iso é bo. evidentemente, pero sí que corrín con moitos outros que non foi Diego. Co que máis éxitos conseguín sin ser Diego, con Mario González Tomé, con Moncho López, Álvaro Louro, e agora, pois, algún desos tres será, porque, en fin, eu vou facer un programa moi reducido de 3 ou 4 carreiras, pois, evidentemente, non lle vou dicir a Moncho López que deixe de correr con un campeonato completo con outro piloto, ou a Mario. Así que vamos a ver. Primeiro teño que cerrar o poder correr, e despois xa te digo, para mí é moi importante, se non pode ser un irmán, como este caso, que sexa un amigo, de verdad, con alguien que esté realmente a gusto. Sí, porque que opinas, iba a che facer esta pregunta tamén, que opinas do que lle pasou a este, que ahora perdín o nome e non o teño anotado, que A opinas desde Ricardo. que a Ricardo que deixou o copiloto no medio do deserto no Dakar? Mira, eu podo entender e hai que poñerse na piel de un e de outro. E eu entendo que coñezo ben o que pasa dentro dun coche, non? E a veces hai moita tensión e hai momentos que se non empatizas un pouco, a cousa pode ir de man. E eu creo que perderon un pouco os papeles os dous. Creo que non habrá un solo culpable. No, obviamente. Pero a situación, por un lado, parece cómica, pero por outro lado, tuvo que ser moi desagradable para os dous. Sí, Así que, para desde ambos. logo, non me gustou nada. Nada, porque con Ricardo teño certa relación, Diego ten máis relación co copiloto, pero tamén o coñezo. Eu creo que son dúas grandes persoas, pero que, claro, que chegaron a un punto que non foron capaces de reconducir a situación. Eu, como lle decía a Ricardo, digo, hostia, deixar a un tío tirado, porque ele dice que non foi no desierto, digo, dá igual, aínda que deixe no centro de Vigo, non queda ben. O sea que, en fin, pero bueno, que todo é comprensible, como che digo, pero creo que sería evitable e é unha pena que non o houbera evitado.
Pregúntanos tamén por aquí, outra pregunta que nos fan é si pilotache algunha vez, si probache algunha vez un World Rally Car. Sí, corrín gracias a un gran amigo, Roberto Blach, que tiña un Skoda Octavia World Rally Car, e prestou para correr o Rally de Lugo e gañamos o Rally con Moncho López de copiloto. Así que sí. E algunha vez subín en algún test, pero xa digo, de última generación, no. Non tuve unha oportunidade de probalos, nada me gustaría máis. Así que, a ver si algún jefe dunha marca mundial un día me invita a probar un... A ver si alguén nos está vendo, que nunca se sabe. Claro, igual está. Sí. A verdade é que non teño ningunha pregunta máis. Vou bucear por aquí un ratiño. Decían aquí que levaras o copiloto de Ramilo. Pero, en principio, eu non teño ningunha pregunta máis así que che quixera facer. Queres contarme algo máis? Ou preguntarme ti algo a mí, tamén? Non teño nada especial. Son un tío máis de escoitar que de falar. Gusto moito escoitar, pero... así que, si tú non me tiras da lengua, prefiero escoitar a outros. Nada máis, eu que sei. Foi moi entretenida a conversa contigo, así que... Pois, igualmente, Sergio Vallejo, un placer, un orgullo, un honor terte aquí na Lobeira, un éxito, polo que vexo, porque sobrepasamos os 100, as 100 persoas nalgún momento vendo esta conversa, e nada máis, agradecerche o ter atendido a nosa chamada, darche moitísimas grazas por iso, e nada máis, es benvido cada vez que queiras vir por aquí. Bueno, pues nada, cuando queiras ya sabes, puedes contar conmigo. ¿Vale? Muy bien. Gracias. Veña. Moitas grazas. Gracias a ti. E a vos, nada máis. Os que vindes novos por aquí, lembrade, premer no botón de seguir aí para máis conversas deste tipo ou de outro tipo. E nada máis. Vémonos noutra e apertas.